A polémica polas subvencións da Xunta para a rexeneración dos bancos marisqueiros faise latente. Dende Rianxo amosan o seu desacordo co reparto dos máis de 22 millóns de euros anunciados e cuestionase tanto a súa eficacia como o modelo actual de xestión. A Xunta anunciou unha liña de axudas de 22,7 millóns de euros para a recuperación e rexeneración dos bancos marisqueiros, un investimento que, segundo o sector, non responde ás necesidades reais das confrarías. Dende Rianxo, o patrón maior é contundente e considera que boa parte dos fondos non serán necesarios. Segundo explica, a maior parte do orzamento está destinada ao pago de traballos e á compra de semente. Eu dixenllo xa no seu día á propia conselleira xa, vanlle sobrar 19 millóns. 19 millóns son para tema de pagar á xente, aos mariscadores e mariscadoras, polos traballos que van a ejecutar na playa, e despois hai 2 millóns, me parece que son, e 3 ou outros 2 para tema de compra de semilla e compra de tal. Pero denuncia que o sistema obriga as confrarías a adiantar cartos, algo que moitas non poden asumir. Eso non son axudas. Eso, ao final, o que se está vendo é que quen poida, eso é como cando sale a concurso unha batea, por un falar, ao final quen a vai levar é o que máis cartos teña. Pois isto é igual, ao final as cofradías que si poidan pagarse ou costearse o tema de comprar semilla ou facer arados ou facer calquer cousa, vai poder ejecutar, quen non tiña cartos non vai poder facer nada. O patrón alerta de que esta situación deixa fora as confrarías con menos recursos e cuestionan a viabilidade do modelo actual de rexeneración. Unha cofradía, cando invirte 100.000 euros, un falar, recupera un 7% da inversión. Quer decir que de cara á cofradía nunca vai ser rentable eso, o de sementar. O que habrá que mirar é o desove natural, que é do que se vive. Se non hai un desove natural, non é viable de cara a unha cofradía estar a sementar continuamente como se plantea. Ademais, insisten que o problema de fondo non está a ser abordado, a falta de desove natural e as posibles causas ambientais que o afecten. Habrá que mirar cal é o motivo do que é o que está pasando, non? É o que non podemos, como dixe antes, estar tantos anos con estudios, cando estamos cansados de tanto estudio xa. Algúna conclusión habrá deses estudios? Pois que o digan cal é. Se a ría está contaminada ou está con tal, non quero dicir que este contaminada, porque aquí sacase as palabras de contexto en moitas cousas. Quero dicir que se está contaminada non quero dicir que o produto, tanto o mexillón como a ameixa, como outro tipo de recurso que teñamos dentro da ría, que vai ao mercado contaminado. Quero dicir, pode haber outro tipo de contaminación, como pode ser pesticidas, como pode ser ácidos, como pode ser outra cousa, que o que está facendo é matando os desoves naturales. Tamén critica a falta de accións tras anos de estudos e proxectos sen resultados visibles, especialmente en zonas como os Lombos de Ulla, onde levan anos reclamando intervencións. Incluso propuxamos que os proxectos de regeneración que se están dando as cofradías que non se lle deran, que eses cartos que os invirten en realmente mirar que é o que está pasando. Os Lombos de Ulla levamos 12 anos pedindo que se fagan os canales antigos deles. Non se fixo nada. A día de hoxe están igual como fai 20 anos, se me descoido, ou peor. Mentres tanto, a situación non mellora e os bancos continúan pechados en varias zonas, sen que as medidas adoptadas ata agora dean resultado. Pero a situación non cambia. Levamos 3 anos cos bancos pechados, nos lombos, e non mellorou. Pois algo habrá que facer diferente, penso eu. Non podemos seguir continuistas con este modelo que levamos. O sector marisqueiro pide cambios profundos e medidas máis realistas para garantir o futuro dun dos piares económicos e sociais da ría.